Moi boas, volvemos cunha nova edición de Paquetiños Roleiros, agora no finais do mes de abril, e temos algunhas novidades, veremos algúns vídeos, unha continuación, porque, ainda que eu levaba un tempo paradiño, moi ocupado con temas laborais e tal, pois ao final están chegando esos paquetiños e convén ir pondo ese día, sobre todo para facer unha lectura pausada a cada un deles. E este que temos aquí, que non é nada co prevente, nada, sino simplemente vente directa, como suele facer Debir, ainda que sai unha preventa duns días antes, no, para poder reservar, basicamente, pero venta directa xa cos libros en almacén, e se trata del Señor dos Anillos, juego de rol, sabedes, ou se non sabedes, vos lo explico, Kubrick tiña a licencia para os xogos de rol de Os Señor dos Anéis e sacara el Anillo Único. E despois unha versión del Anillo Único con as reglas de quinta edición que se chamaba Aventuras en la Tierra Media. Pero Kubrick perdeu os dereitos e fixose Free League con ela. Parece que é unha boa nova, no sentido de que Free League ten moita calidade en todas as súas publicacións, e parece que lle vai a dar moito cariño a esta liña. E de Vir, pois, como non, clásica como ela, con amor sobre todo por Jorge Zamarreño, que ten por O Señor dos Anéis, pois o sacou. E esperamos sacar que saia pronto o suplemento de Hobbiton. E ben, que pasa? Como vamos a facer unha segunda edición dunha versión de quinta edición? Bueno, pois basicamente, eu polo que vin, ainda non o vin polo miúdo, estive lendo un pouco o índice, algunhas seccións, basicamente vai tratar do mesmo, só que pois claro, se vas a sacar unha línea dos Seus Anéis con quinta edición, pois non vas a referenciarte os manuais de Kubrick, non? Entonces, pois tens que sacar ti o teu, e os suplementos, pois agora pasarán o este das montañas nubladas, e bueno, pues podremos con Hobbiton, supoño que habrá suplementos de Rivendell, e agardo que por fin podamos ter ese suplemento tan desexado de Moria, que vai ser unha caixa, unha cousa espectacular, que pues, se truncou por esta pérdida de licencia. O primeiro que quixera salientar é que o manual desta vez é só un. Lembrades que os teño por aquí, a ver si, porque hai bastante material publicado. En Aventuras na Tierra Media eran dous manuais, ¿no? A guía do xogador e a guía do maestro do saber. E en tapadura igual tiñan, pois mira, vamos a mirar un pouco polo tema da extensión. Este debe tener unhas 200, no, 100 non chegaba, 150, e maestro de saber si que era un poquillo máis grosso, unhas 200, unhas 370 páxinas en total. Mentras que o El Señor dos Anillos, pois leva unhas, por aquí vamos a ver, unhas 240, bastante menos extensión. Entendo que tamén porque a sección do Maestro Saber pois será bastante máis escasa, como podes ver. El Maestro Saber pasea a 117 e xa sobra 139, Mundo, Apéndices, no? Fase de comunidade, vemos que sigue habendo sombra, a fase de comunidade, recompensas e virtudes, o sea que basicamente ven a ser o mesmo. É unha mágoa, eu creo, non sei se é, pois non sei por qué, o descoñezo, pero que sexa quen sexa que publique isto, que non fixera unha publicación do SRD de quinta edición con unha maquetación así. Eu estou facendo a nivel particular, pero se o SRD está librado e sacas un manual para xogar con quinta edición, entendo que é porque consideran que calquera que merque este manual é que xa ten os de quinta edición. Non sei se é o habitual, no meu caso non, porque eu non teño os manuales de quinta edición. Sí que teño, bueno, pues un SRD, pues teño un que publicaron o seu día a Tosir, teño o de Los Ojos del Dragón, que basicamente é o mesmo, pero con outra raza, ¿no? Pero tes o SRD, tes as reglas básicas, ¿no?
E como vos digo, o que estou facendo é maquetar con esta maquetación, precisamente, a ver coller o do anel único, xa, non a da Aventuras da Tierra Media, e está maquetando, pois, estou, vamos, debo estar a 2 tercios ou así, o que pasa que, como sempre, pois hai 20.000 cousas máis que facer e, ao final, van quedando esos proxectos por aí. Eh, a nivel de calidade, a mí me encanta. Xa me encanta o anel único, que eu non o teño, xa lo había comentado cando facía paquetiños de Aventuras da Tierra Media, que o meu irmán é o que dirixe el anillo único, e entonces pues, eu optei por ter esta versión de quinta edición. Tamén porque as reglas del anillo único a mí especialmente non me gustaban demasiado. E bueno, pues quería experimentar, probar ou comprobar de primeira man como se adapta unha quinta edición a Terra Media e pareceu moi acaído por cuestión da maxia e tal. E aquí pues agora vemos as calidades de Free League, que son espectaculares. Xa era bonita a maquetación anterior, que era, mirades, un poquillo aquí, pero quizás sea un poquillo máis clásica, non? Ten con estes bordes aquí marróns e tal, pero isto é outra cousa. Ademais, se opta polo papel mate, máis clásico, e a mí iso me encanta, porque ten unha capacidade de lectura con luz de vertical que non reflexa, o tacto, a mí gustame máis. Vedes a arte está moi, ten unha combinación como de bocetos, ¿no? Cos pues eu diría que ¿no? Como acuarelas, ¿no? De cada capítulo. E unha cousa que tamén me presta bastante con respecto a esta aplicación por parte de Devir, que creo que é de salientar, depois veremos se as traducciones son correctas, non hai cousiñas raras ni nada. De momento non mirei que sacara ningún tipo de PDF con erratas e tal. É que publicaron ou sacaron á venta este manual. Eu merquei no Tesos de la Marca por 38 euros, co desconto do 5%, o sea, creo que son 40, non? Sí, 40. E despois, xa, inmediatamente despois, publicaron o PDF en Drezur RPG. Entonces podes ter o PDF, por certo, ben, de calidade, quer dizer, non pesa moito, ten os marcadores dos capítulos. É verdade que aquí no como le chama, no índice alfabético, bueno, sí que non ten os enlaces aquí no índice alfabético, pero tampouco é nada moi salientable. Sí que ten o índice, ¿no? A máis esquerda do PDF e tal. Liseiro de peso, o sea, está é un PDF, non é un PDF de imprenta, o sea, para enviar a imprenta, vamos. E creo que me costou 14 euros, algo menos, polo cambio dólar. 13,20 ou algo así. O sea, porque por 50 euros tes o manual e o PDF. O sea, o habitual en un manual dese tipo. Podes decir, é un poquinho caro e tal, porque son 200 e pico páxinas, ¿no? Cuando mellor un manual de 50, 55, pues chegas 300, pero bueno, tampouco mercamos rolo peso. Eu penso que Devir aí avanza. Me gustaría creer e desexo que o ritmo de publicación dos PDFs vai a ser o mismo que o de publicación dos manuais, que non me pase como Aventuras da Terra Media, que ao final eu estaba collendo textos dos PDFs do anel único modificando as partes das reglas, ¿no? Porque necesitaba pues, pasar a Foundry ou o que fora. É unha boa nova que Free League se fixera con esta licencia. Primeiro porque, bueno, porque Free League, como decía antes, traballa moi ben. Traballa moi ben as calidades, non ten manual malo e bueno, xa podes ver que as calidades son boas. Vedes que está o oeste, o sea que vamos a tener xa prácticamente toda a Tierra Media. Unha cousa que me encanta de Devir, de verdad, que isto é moi de boomer, de vello roleiro,
que numere os manuais, os libros cun código, en este caso SA001, porque a mí nos PDFs me gusta poñelos y así pues levo un orden, ¿no? Son un poquillo quisquilloso esto. E porque dicía tamén que era unha boa nova, porque vemos que vamos a poder completar entre Aventuras da Terra Media e os Seus Anillos, pois todo un amplio bagaxe de suplementos para este entorno da Terra Media, ¿no? Actualizados con maquetación e calidade pues, do século XXI. Como vos decía, cando se interrumpiu a publicación, Dever sacou todo o de aventuras en la Tierra Media, como vos decía antes, guía do xogador e guía do maestro do saber, os mapas que viñan con este suplemento, el camino sigue, que viñan unhas reglas para encontros do camino e tal, reglas complementarias, que estaba bastante ben, que axudaba bastante. Despois sacou tamén a pantalla, que desta creo que non mirei si estaba previsto sacar, supongo que sí, que tendrá pantalla, pero vamos. A pantalla co el dosel del Bosque Negro. E despois empezou a publicar todos o resto dos suplementos, que sabes que era unha combinación, primeiro, con guías regionais, guía regional de Romanium, e despois sacaban un suplemento con aventuras, que este era Aventuras en las Tierras Ásperas. Volvían a sacar unha guía regional de Rivendell, e despois sacaban un suplemento Aventuras en Eriador. Se vais vendo un pouco as zonas que se iban cubriendo, ¿no? Aquí temos Rivendell, que está no oeste. La campaña del Bosque Negro, esta foi unha campaña que é mal chamada campaña, non sei chamar de campaña ou como chamar, pero bueno, é moi sandbox, realmente é unha historiografía temporal e ti aí metes as aventuras que ti queiras. Pero bueno, ten unha liña temporal e tal. É bastante complexo de levar a cabo se queres as cousas feitas, eh? Eu, por exemplo, estaba metendo outras historias. Non empecé a dirixir, pero bueno. Aquí temos a guía regional das Tierras de Bree, e como vos decía, agora con os seus anéis os seus anillos, van a publicar o suplemento de Hobbiton, o sea que toda a zona norte do oeste vamos a tener cuberta. E depois pasamos a guía regional de la montaña solitaria e o último publicado, Aventuras en Erebor. Con isto tiñamos todo, como toda a zona norte, e eu quero pensar que Free League vai a empezar a baixar o sur e empezar a traernos cousiñas chulas como Rohan, como Minas Tirith. Minas Tirith é unha pena porque eu tiña un suplemento do MERP, pero ao final, pues bueno, esas son cosas do pasado. Sí que teño, me gustaría, porque hai que volver os tempos tamén, e recordar cando un era xoven e non tiña estes achaques, non tiña estes ataques de melancolía, ¿no? Pero é que cando Jock publicou Os Anillos, un juego de rol, o mal chamado Mer, eu le chamaba o SDA, ¿no? Senón os Anéis. Pero bueno, todo o mundo coñece por Merp. Xogábamos un montón. Seguida pasábamos o Rolemaster. E bueno, pues cada un, un ten un pasado, ¿no? E aquí o teño. Eu este manual, este non é o meu, o que eu, no que eu dirixín, eu acabei dirixindo directamente cos manuais de Rolemaster. Pero despois, bueno, pues Wallapop te saco los cuartos e conseguí un manual básico pues a nivel de eso, da nostalgia, da morriña dos tempos pasados e porque xogamos moito na Terra Media. Eu xoguei o Rollmaster prácticamente en exclusiva na Terra Media. Despois, bueno, pues un evolucionou e pasou a outro tipo de xogos,
pero sempre nos quedará o recordo das bonificaciones ofensivas, das bonificaciones defensivas, das tablas de críticos, das tablas de armas e todo isto. Está moi demonizado porque era como moi lioso, tampouco era para tanto, Pero non quería decir que, bueno, que o que flipábamos con estes manuales e ao final mirades que ten unha metación super sinxela, case podes maquetar con Word, ¿no? De doble columna justificada e algúns dibuxiños polo oído, mira, ala, que aquí hai cousas do pasado. Veña, fora. Mira, mirad que moito texto, o arte era moi sinxelo, pouco ilustrativo, ¿no? Bueno, pues bueno, nós non era o que buscábamos, nós, de verdade, hai que decirlo, daquela imaginación era o poder, non facíamos. Había mapas, pero non os poníamos un boli nun papel e fora. Eran outros tempos tamén. E non é porque calquera tempo sexa mellor, porque eu creo que non é así. Pero, bueno, pues é o que vivimos e hoxe somos o fruto daquelo que vivimos, non? Pero sí que quería decir que eu creo, lembro, e vos lo vou a ensinar, o tan querido suplemento de Moria que publicou Jog, que flipamos con este suplemento, era, bah, eu recordo, era que xogamos, bueno, pues veña, vamos un pouco a Moria, veña. Tamén hai pouco falaba con Harto e me comentaba el que facían o mismo, non? E era, mira, un manual que non chegaba nin as 100 páxinas, non? Para describir Moria, non te creas ti que era moito. 85 páxinas con algúns mapiñas sobre as zonas que era básicamente moi rústico, moi típico, vamos, non, isto era cada nivel, mira, a ti, iso que non, pero non nos daba un xogo tremendo. Imaginade o que será si finalmente conseguimos que se publique a Caixa de Moria. Eu creo que iso será apotóxico, un momento cumbre para o noso corazoncillo roleiro e de tolkieniano e nostálxico daquela época. Por iso eu me gusta moito esta publicación. Levo tempo querendo facer unha campaña en Aventuras de Tierra Media, pero, bueno, non se deu. E teño aí na recámara con bastante miedo porque despois, cando tes moita expectativa e tes unha visión de como queres que sexa esa campaña e estás imaginándoa, despois podes ter certa frustración e incomodidade en como se va desenvolvendo e hai que saber xestionar eso. Por iso eu preciso unha entrada a este mundo bastante relaxada. Pensaba que iba a ser coa primeira tempada de Os Anillos do Poder e dubido que poda facelo cando este a segunda, pero o rol é para disfrutar. Entón, se non o temos claro, o mellor é tomalo con calma. Eu agora estou con sistemas de xogo que non me absorban demasiado e diréis, pero se estás nunha campaña de Blades in the Dark en el Sasteros, yo sí, pero bueno, é Force in the Dark e a cousiña está máis rodadiña, pero me gusta, pues eso, que non me absorba moito porque tampouco tengo moito tempo, entonces quero dedicarlle o tempo máis productivo posible a xogar as partidas e ao final quero probar unha cosa, quero probar outra e isto é para disfrutar, para tomalo con moito cariño, con moito tempo, cando estés de vacacións e o podas ver con calmiña. Isto é un libro que eu vou a ler en físico, que leo moito en PDF e resumo moito para facer resúmenes digitais e tal. Eu isto quero lelo con calma e quero abordalo dunha forma seria e tranquila. Espero que o resultado sea bo e se non é, pues bueno, pues o que disfrutamos con esa expectativa que ao final é un porcentaxe moi grande do actual panorama roleiro, sobre todo a xente que temos a certa idade. Entonces, sempre vos digo o mesmo, si non o tedes, se tirades dúbidas, virades en a calidade un pouco a descripción deste manual. É un manual que non vos ides arrepentir de mercar, aínda que sexa solo por leelo, por botarlle
un vistazo. É moi interesante mirar como afronta a quinta edición. A mí me parece algo moi interesante para que se demoniza moito a quinta edición. Aí, bueno, pues eso é o típica polarización roleira, ¿no? Os superfans e que dirán probablemente que isto non é quinta edición e un sacrilexio, e os supercríticos que dirán que isto non ten nada que ver coa Terra Media e un sacrilexio. E al final, pues, o mundo non se divide entre esos dúas polarizacións, se divide na polarización de a xente que disfruta co que ten e a xente que sufre co que se dá, non? Que iso, pues, nos podía levar un pouco ao debate sobre os anéis de poder, pero non teño moitas ganas. O que sí eu vou decir é que todos os manuales que nos encantaban, que publicaba Jock, que publicaba Iron Crown Enterprise en Estados Unidos sobre a Terra Media, eran todo unha invención tremenda. E como disfrutábamos. E máis o que inventábamos nós en cada sesión, en cada partida. E nos importaba pouco ser fiel ou non ser fiel ao espírito do profesor. Huide da xente que fala de Tolkien como profesor. É unha última recomendación que vos fago. Y nada, sede felices y como siempre os digo, nos vemos nas pantallas e o ya tamén, que nos podamos ver nas mesas. Veña, un saúdo, hasta logo.